O segundo posto da candidatura de Marea para as eleccións de maio xa non está baleiro. Tras as dúas fases do proceso de primarias na que se elixiu primeiro o candidato e logo os postos do 3 ao 10, quedaba un oco a carón de Luís Rei. Tíñase decidido en asemblea que esta posición podería ser ocupada por unha persoa de relevancia política e social a proposta do candidato, e así se fixo. Teresa Casal foi a elixida. Convocamos vos hoxe para serdes testemunhas dunha triple declaración de amor, no? de Marea a Tere, de Tere a Marea e de ambos a Pontevedra e os pontevedreses. No canto de presentar simplemente unha lista, unha oferta electoral, presentar un equipo con coñecemento e con experiencia para non perder tempo a hora de gobernar Pontevedra e facelo ben. Teresa Casal permanecía afastada da vida política dende hai case 8 anos e no pasado mes de setembro derase de baixa da militancia no PSOE, partido co que foi membro da Corporación Municipal durante 3 mandatos, en 2 deles ocupando a tenencia de alcaldía ao lado de Lores. Nun almorzo informativo celebrado esta mañá explicaba por que volve á política activa. Porque eu non podo evitar seguir tratando de enterarme de que pasa, pero sobre todo da política en xeral, pero sobre todo de Pontevedra, non? E ese, realmente, eu penso que ese verme, ese bichiño que levou dentro polo tema da política, pois non se conforma con que eu me dedique a facer outros tipos de actividades. Tamén aclarou por que o fai con Marea. E eu, se unha cousa lle dixen a Luís desde as primeiras veces que empezamos a falar, que xa hai un tempiño, pois é que eu quero estar nun sitio donde este a gusto, donde vexa que a xente que está ali, o único interés é este que vos decía antes, Pontevedra e a súa xente, e non nin temas económicos, nin temas de ambición orgánica, nin nada disso. Insiste en que mantén as mesmas conviccións coas que traballou no pasado, o socialismo, o galeguismo e o feminismo. Xa dixen que sou socialista, todos sabedes tamén que son galeguista e son feminista. E iso non é que o diga aí como un titular, sino porque creo que son, sobre todo de feminista, cousas que hai que seguir dicindo. Luís Rei gabou a súa labor pasada e lembrou a súa contribución a Pontevedra de hoxe. A Pontevedra amable, a cidade amable, a cidade 30, a cidade con lombos, a cidade peatonalizada, eso ten tamén a sinatura de Teresa Casal, que, como sabedes, formou parte de 3 corporacións do Concello de Pontevedra e en 2 delas exerceu altas responsabilidades de goberno, formando parte do goberno e impulsando moitas das cousas das que posteriormente se apropiou en exclusiva a forza que está gobernando agora en solitario o Concello de Pontevedra. Ca incorporación de Teresa Casal, Marea confía en ser a alternativa a un goberno que non se renova dende hai tempo. O núcleo, a cerna dese proxecto é a mesma desde hai 20 anos e non se renova. Eso, as augas que non circulan estáncanse e acaban apodrecendo. A elección de Teresa Casal como número 2 será ratificada mediante consulta aos inscritos.